Somos mulleres no mundo. Nacemos, existimos, festexamos, loitamos. Vivimos paso a paso, sen pausa e sen demora, sempre para diante. Marchamos cara ao futuro. Procedemos de distintas realidades, aportamos distintas perspectivas. Compartimos reivindicacións e ideais, aunamos esforzos. Intentamos transformar as nosas vidas. Somos a Marcha Mundial das Mulleres. E queremos facerte partícipe das nosas procuras e celebracións. Este é o noso convite. Cinco, catro, tres, dous, un. A Marcha Mundial das Mulleres formamos las mulleres que temos como causa común rematar coa pobreza e a violencia. Mulleres delegadas dos cinco continentes acudirán a Vigo no mes de outubro para o 7º Encontro Internacional e continuar marchando polas nosas reivindicacións. Efectivamente, esa é unha rede de mulleres imparable, con toda unha trayectoria que a ven avalando, con ganas de facer cousas novas, de integrar xente nova, que se vai notar en todo o clima do encontro. O encontro europeo que tivo a Marcha Mundial das Mulleres no ano 2004 en Vigo foi moi exitoso. Creo que iso supón un impacto importante para o feminismo e para Galiza, verdade, para todas as mulleres do noso país. Todos os pasos que se fagan, que se den adiante, sexan máis cativos ou sexan máis grandes, sempre son pasos a favor do feminismo e a favor das mulleres. Van a chegar mulleres de todas as partes do mundo, vamos a falar dos dereitos das mulleres, vámonos a xuntar en asambleas, vamos a debatir sobre o que queremos, o que precisamos, o que aínda temos que cambiar, e vamos a poñer os pés no chan e darnos conta de que todo o que temos acadado como mulleres pode mudar en calquer lado, e iso é o que nos aportan as mulleres de outras partes do mundo, non? Que vemos que elas, ao mellor, ou non tiveron, ou si tiveron, e agora non o teñen. No encontro que vai acontecer en Vigo, as mulleres delegadas reflexionarán e chegarán a acordos sobre o ben común e o acceso aos recursos, o traballo das mulleres, o problema da violencia, a búsqueda da paz e a desmilitarización. Eu, francamente, véxome de anfitriona aprendendo toda a diversidade, todos os coñecementos, toda esa diversidade que nos van a ofrecer, que nos van dar esa maneira de ver e de entender a vida elas, non diferente a nosa. Nos tan acostumadas, ou eu tan acostumada a esta visión occidental, non? Organizaremos un foro internacional sobre a soberanía alimentaria, un dereito que temos os povos e as comunidades para tomar decisións sobre a nosa alimentación e a nosa agricultura sen que nos dirixan a Organización Mundial do Comercio ou Banco Mundial. A soberanía alimentaria é un concepto que revoluciona de alguna maneira a maneira que temos os seres humanos de alimentarnos, non? E de producir eses alimentos e de elaboralos. Como non podía ser menos, o feminismo ten que implicarse nese concepto porque as mulleres somos a maioría da humanidade implicada na producción e elaboración de alimentos. Bueno,
Con moitísima ilusión, con moitísimas ganas. A ilusión con que se vive. Mostrar de que todo saia ben, que todo estea ben. Con moito entusiasmo, con moita alegría. Bueno, para min é importantísimo, é unha experiencia vital, como vital para min é o feminismo, non podería ser doutro xeito, non? É moi importante que se faga en Galiza e que todas nós aupemos unha decisión destas características. O 19 de outubro poderemos compartir as rúas de Vigo para manifestarnos pola necesidade de cambiar a vida das mulleres, para cambiar o mundo, porque cambiando o mundo, cambiamos a vida das mulleres. Marcha Mundial das Mulleres. Vai un chamado a todas. As mulleres do planeta. A proclamar o seu poder. Para cambiar o mundo. Modificando radicalmente. As relacións e as realidades existentes. E transformándoas. A Marcha Mundial das Mulleres, convídate. A acudir a Vigo para berrar que ese cambio é posible. E para mostrar a túa solidariedade coas mulleres vidas dos cinco continentes. Na loita contra a violencia e a pobreza. Sí.